Bueno, pois empezamos a sesión da tarde porque como temos que deixar tempo para o importante que tamén o workshop de Isaac, vamos a empezar xa a conferencia. Desde hai 2 anos estamos implicados en realmente un proxecto maravilloso que non deixa de abraiarnos en cada avance da investigación que facemos, que é a reconstrucción do coro do Mestre Mateo, que está alumbrando descubrimentos iconográficos, escenográficos. Eu que estuve implicado prácticamente durante 10 anos na restauración do Pórtico da Gloria, pensei que nunca tería un proxecto que me ofrecera tantas satisfaccións e tantos retos e tantas sensacións de descubrimento e de estar ante algo único. E, sin embargo, ahora, metidos no asunto do coro, creo que o coro supera aínda o pórtico. Si se poden separar estas dúas obras que están concebidas realmente como algo unitario, un gran escenario envolvente expansivo do que o Panteón Real é tamén parte. Entón, hai un ano presentamos a reconstrucción de 4 sitiais do coro e hoxe vamos a presentar unha visión como de ensoño, descontextualizada, pero completa, de todo o interior do coro mateano, que por primeira vez vanse ver fora do noso laboratorio aquí estas imaxes, incluído o vídeo que vamos a enseñar. Entón, vou a falar un pouco do contexto da importancia do monumento. Non me vou a parar tanto nas investigacións interesantes, pero que xa as demos a conocer en outras conferencias, e aquí vou aportar datos técnicos internos do proceso de traballo e de reconstrucción que non tivemos ocasión de comentar hasta ahora. No tombo C do arquivo da Catedral de Santiago conservas un documento que nos traslada ao corazón da Catedral de Santiago ao comenzo do século XIII, o testamento do coengo arcediano Adán Fernández, outorgado en 1232. Nel nos di que, sentíndose débil e enfermo, deixa ao seu señor, o arzobispo compostelano Bernardo II, todos os libros que tiña empeñados en París, nas mans dun tal Simón Framench. Engade que se o arcebispo ou no seu defecto cabido consegue rescatar estes libros, deberán quedar para sempre para a utilidade e servizo da Igrexa compostelán. Temos aquí unha testemunha non só do valor dos libros como obxetos móviles de transmisión de coñecemento, portadores de palabras, imaxes e formas artísticas, como temos visto, senón tamén da intensidade dos vínculos que existían entre Santiago e París, cidade a que xa dende tempos do arcebispo Xelmírez acudían numerosos clérigos composteláns a estudar, moitos deles financiados por bolsas sufragadas polo cabido cos ingresos procedentes do altar do apóstol, como este maravilloso documento da Catedral de Santiago de 1169, donde dice por que dan estos cartos para que salgan a estudiar. Dado que o estado da Igrexa se conserva mellor a través dos eruditos e sabios que sobresaen polas súas boas costumes, é xusto soster algúns dos fillos da Igrexa que son dilixentes e dotados, pero aos que a necesidade lles pon obstáculos, pois hai moitos que, aínda que posúen unha firme intención de estudar con todo o seu corazón, están afogados polo peso da pobreza e non poden alcanzar aquilo ao que aspiran. Nós, os coengos da Igrexa de Compostela, deliberando devotamente sobre a nosa propia condición, consideramos apropiado soster, sen carga algunha, a aqueles dos nosos irmáns que desexen dedicarse ao estudo das artes liberais. E así foron xente como Adán Fernández a estudiar a París, ou Pedro Suárez de Deza, que se mencionou aquí hoxe. Aproveito para poñer aí esa inscripción maravillosa na Igrexa de Santa Susana de Santiago, porque é a primeiro nome que temos inscrito con esta monumentalidade de un chantre do coro da Catedral de Santiago, un tal Pelayo que era tamén abad de Santa Susana. No París do século XIII, Adán e os seus compañeiros atopaban unha cidade en plena efervescencia intelectual e artística.
Podían asistir ás leccións dos grandes mestres da escolástica, da retórica, da dialéctica na universidade e na abadía de San Víctor, como dixo Rocío, ao tempo que escoitaban as novas creacións do coro da Escola de Notre Dame, epicentro da revolución musical da ars antigua. Alí, dende tempos de Leonín e Perotín, se estaban a redefinir os límites da composición con voz múltiple, o que se chama órganum, polifonía. De feito, Adán podería ter escoitado de neno xa en Santiago as primeiras obras desta escola, como demostra o Con Gaudeam Catholici, de Albertus Parisiensis, que está no Códice Calistino, como ven aí, que é o conductus polifónico cuxa aparición máis antiga en Pergameo atópase no Códice Calistino. O cuaderno de polifonía do Códice Calistino ten a polifonía escrita máis antiga. Moitas delas, como este de Albertus Parisiensis, un coengo de Notre Dame, que creou este conductus dedicado ao apóstol para ser cantado en Notre Dame, posiblemente antes da saída de peregrinos hacia Compostela, pois atópase aquí nesta folla espectacular do Códice Calistino. Tamén en París, Adán foi testemunha da actividade febril das cuadrillas de mestres e artesáns que traballaban na construción da gran catedral de Notre Dame, cuxo desenvolvemento corría paralelo á gran obra que se estaba levando a cabo na súa cidade, en Santiago, baixo a dirección do mestre Mateo, unha obra que estaba transformando o templo de peregrinación nunha gran catedral real. De feito, Adán, sendo neno, podería ter visto recén construído o coro da Catedral Compostelán e ter estudiado alí, que foi rematado en torno ao ano 1200. E xa de maior, cando está prácticamente escribindo este testamento, durante a súa estancia en París, contemplaría como tomaba forma o coro gótico de Notre Dame, construído 3 décadas máis tarde. Resulta evocador, neste sentido, que os novos fragmentos destos dous monumentos desmontados nos anos do Barroco están emerxendo da terra pouco a pouco recentemente. En Santiago, como se ve aí, que non sei que lle pasou a esa cabeza, pero queda como así, espero que non sexan así o resto das imaxes, como Santiago, donde apareceron na campaña arqueolóxica de 2021, ou en Notre Dame, que están tamén reconstruído este coro gótico, que é o primeiro coro de Notre Dame 30 anos máis tarde, e que estamos de feito nos colaborando moi cercanamente cos equipos que están reconstruindo e estudando o coro de Notre Dame. Vemos neste testamento que agora, no momento da súa morte, Adán quere que os libros que o acompañaron na súa formación, donde está o corazón donde se educou, que é París, regresen á súa verdadeira casa, a Catedral de Santiago, e dentro dela ao lugar que simboliza o corazón espiritual e intelectual, o coro. De feito, no mesmo testamento, como ocorre con outros testamentos de coengos e patronos da catedral, deixa unha doazón destinada a manter acesa a luz da gran lámpada candelabro que iluminaba aquel monumental espacio. E aquí reproducimos a lámpara non no sitio onde estaba, pero esta lámpara candelabro descríbese en moitos testamentos desta época e colgaba entre o coro e o altar, o sea, na zona do transepto. Nos colocámola aí na nosa reconstrucción para ensinala hoxe. Un verdadeiro edificio dentro do edificio, composto por 36 sitiais pétreos ricamente esculpidos e policromados, tribunas abovedadas, fachadas exteriores que recordaban as resplandecentes murallas da Xerusalén celeste, sistemas de iluminación, mobiliario litúrxico e mesmo elementos de maquinaria escénica. Se estudamos a biografía de Adán e a comunidade que convivía en torno a este coro, sabemos que, ademais de ser o corazón espiritual e litúrxico da catedral, este escenario era tamén un dos centros neurálxicos da vida cultural e musical do Reino de Galicia, un dos berces, por así decilo, da nosa identidade cultural como nación. En efecto, Adán pertenecía a unha desas linaxes nobiliario-eclesiásticas que se movía entre a liturxia, o estudio e a creación poética, dando lugar a unha xeneración de cléritos compostelás que foron ao tempo trovadores, como mencionaba Rocío, como Airas Carpacho, Xoán Airas ou Osorio e Ans Mariño. Entonces, o espacio monumental do coro significaba todo isto, e vémolos petrificados tamén en varias partes do coro.
A recuperación da memoria destes clérigos trovadores debe moito ao labor doutro coengo da catedral compostelá, o historiador Antonio López Ferreiro, unha figura clave da cultura galega do século XIX. Na súa famosa historia da Santa Iglesia de Santiago, de feito consagrou páxinas memorables á reconstrucción da vida musical literaria do Cabido e foi tamén o primeiro en estudiar e publicar, como vemos aí, fragmentos do coro do Mestre Mateo, sinalando como o monumento onde se manifesta unha parte esencial e profunda do que significa a excelencia artística do Mestre Mateo. E aí ven o antigo coro barroco da Catedral de Santiago, o que sustituiu o coro mateano e o que habitou López Ferreiro. E precisamente López Ferreiro atopou estes fragmentos cando cambiaron o entarimado do coro barroco, non? E publicounos na súa historia. O segundo gran nome da cultura galega que escribe páxinas memorables sobre o coro e sobre a súa reconstrucción é Xesús Carro. En este maravilloso artículo As esculturas empotradas da Porta Santa no 1933. E aquí quixemos facerlle unha homenaxe coloreando a él e tamén facendo a reconstrucción policromada desas esculturas da Porta Santa que ele estudiou e que fotografiou e ven detrás. Enséñolles, bueno, aquí a reconstrucción 3D repolicromada. O seguinte gran momento foi con Manuel Chamoso Lamas, cando en 1945 se quita o coro barroco e aparecen unha cantidad inxente de pezas do coro mateano reutilizadas. Chamoso Lamas, a figura máis importante realmente en estudiar o coro do Mestre Mateo, foi o que ao longo do século XX rescatou cantidad de fragmentos, fixo as primeiras reconstruccións hipotéticas dos sitiais, fixo unha das recomposicións dos sitiais que máis se aproximan ao que nós consideramos que sería a estrutura orixinal dos sitiais mateanos. Puxo en valor as pezas e abarcou unha obra increíble desde este momento do 45, donde el publica unha dos estudios fundamentais a raíz do descubrimento destas pezas, hasta a súa morte en 1985. E aquí é cando humildemente vimos nós nesta tradición o proxecto Cosmotec 1200, donde presentamos hai un ano o noso reconstrucción de todos estes fragmentos que nas diferentes reconstruccións previas se tiñan intercambiado para ver onde encaixaba que, e ven por aí a primeira reconstrucción fixo Manuel Pita Andrade no 53, colocando todos estes elementos que circularán por todas esta reconstrucción, este puzzle, os doseis, os arquitraves, as arquerías caladas, as arquerías cegas. Chamoso Lamas, como ven aí no 61, foi o que fixo a primeira reconstrucción física basada na de Pita, e despois fixo varios borradores evolucionando na estrutura que el creía que podía ser a orixinal hasta o último, que é o que ven aí de 1970. Ao morrer Chamoso, os profesores Izquierdo e Otero fixeron outra reconstrucción diferente parcial, recompoñendo un pouco a parte inferior dos sitiais, colocando un bancal de granito, e despois, entre o 85 e o 99, abordaron con unha financiación inxente por parte da Fundación Barrié polo que din na época máis de 200 millóns de pesetas, a reconstrucción de 17 sitiais, que reproducía a estrutura que tiñan pensado no 85 e expandíana, facendo unha recomposición de sitiais na que se xuntan pezas orixinales encastradas en prótesis graníticas modernas do que se creía que era o aspecto dos sitiais. Nós, facendo un análisis profundo das pezas, estudiando as eivas que había en todas as reconstruccións anteriores, sacamos a nosa reconstrucción dos sitiais, da estructura piloto de un sitial que despois trasladamos a unha reconstrucción fotogramétrica. Creemos que é a reconstrucción dos sitiais definitiva,
porque todas as pezas encaixan absoluta e perfectamente, que é como se demostra na reconstrucción fotogramétrica, que esa reconstrucción é como quen monta pezas orixinales, e se ven aí encaixadas é porque encaixan. Isto argumentámoslo cando presentamos a reconstrucción dos sitiais. Entón, que facemos en Cosmotec 1200? Pois unha labor profunda. Por primeira vez, un estudo arqueolóxico e unha catalogación de todos os fragmentos do coro, que non existía hasta este momento. As anteriores reconstruccións fixéronse sin ter unha catalogación previa das pezas. E isto, aparte, un escaneado e unha reconstrucción digital de máis destes 400 fragmentos escultóricos. E o proxecto, aquí ven, por certo, eu estou aquí, pero somos máis membros do equipo, Anxo Miján, o coordinador do equipo técnico, que non pode estar aquí hoxe, Carlos Paz de Lorenzo, e aquí a Alexandre Rivas, casi nativo, porque é de Moaña, aparte de ser unha estrella internacional, como se demostrou nas rondas que fixemos por Nueva York e París enseñando este traballo no que fai, virtualizador do patrimonio, e que ven aquí nas fotografías. Un traballo de fotogrametría, tanto de pezas soltas como de pezas que están encastradas na reconstrucción, donde ven este workflow tan complexo que vai desde fotogrametría a inserción do modelo nun Unreal Engine 5, que é a máquina de xogos máis potente que hai na actualidade, non? Con un uso de máis de 11 softwares diferentes, inxentes horas de traballo. De feito, eu chamolle o meu equipo monxes mateanos, porque están quitados da vida real e dedican as 24 horas de día ao estudio do coro mateano, que a súa xenerosidade debemoslle moito, porque, vamos, o que se paga por traballos de investigación non son nin a mitad do traballo que leva reconstruir e estudar cada unha destas pezas. Isto non é nada, son 400. O sea, imagínense o que é todos os elementos individuales que hai en isto. E para que vexan o importante que é a tecnoloxía para recuperar un monumento que non só se destruiu no primeiro desmantelamento, pero que despois tuvo tamén un viaxe en diferentes reconstruccións. Vamos a ver como axuda a técnica a recuperar unha obra. Vemos a Alex sacando na parte superior izquierda, non? Sí, izquierda, a fotogrametría dese dosel que está na reconstrucción que ora está na catedral. O dosel, como ven aquí en esta parte, está feito de dúas pezas que parece que teñen a mesma iconografía, pero son pezas diferentes que non deberían de estar xuntas originalmente, porque xa ven que non encaixan mal, non? Entonces, aí o que uniron na reconstrucción dos anos 90, que acabou no ano 2000, no pleno século XXI, uniron dous doseles de diferentes, dous mitades de doseles que pertenecían a dous doseles diferentes. Entón, sácase a fotogrametría. Entón, que nos encontramos? Como solucionamos isto? Pois, as dúas mitades sepáranse e créanse dous doseis facendo un espello de cada metade original para completar a perdida. Entón, aquí había un elemento máis complexo todavía. Este dosel é un dosel de esquina, porque, como ven, en vez de ter dúas torres, ten un personaxe que está feito para estar colocado na esquina do coro. Entón, se desta parte original facemos unha reproducción inversa, un mirror, para crear un dosel original que sea máis parecido, completando esa parte, aquí que hai que facer? Ao ser un dosel de esquina, o outro lado non tiña un cantor. Entón, se facemos unha copia exacta desto, tendría un cantor invertido. Entón, o que se fai é eliminar o cantor e colocar unha torre. Entón, reconstrúese todo o dosel de esquina. E isto é o resultado final policromado, de ter un dosel híbrido que é un pastiche que non ten nada que ver co original, temos dous doseis orixinais, máis cercanos ao original. E aquí, que se fai ao final? Estas son as pezas, isto é a inserción da peza no modelo. Danse conta?
Esta peza é esta. Este é un dos cantores que está flanqueado por dúas torres. E ora verán, cando enseñemos o vídeo, como está integrada esta peza con unha reconstrucción tan complexa no modelo. Outro problema, este dosel de esquina, esta esquina da reconstrucción do ano 2000, ven que este dosel de esquina encastráronlle unha peza granítica moderna, cargándose, oscurecendo media figura orixinal mateana. Esta é unha foto, porque nós para reconstruir isto tamén fixemos un estudo profundo de fotografías antiguas de cada unha das pezas para ver como eran antes de intervencións posteriores. Esta é a peza orixinal. Entonces, cando se saca a fotogrametría de esta peza, isto é o que temos aquí, e o problema, esta é a peza orixinal, esta é a prótesis granítica que se lle pegou á peza encima, non? Entonces, cando se saca a fotogrametría, fáltanos todo isto, que está cuberto pola prótesis moderna. Entonces, aí o que hai que facer é un proceso de esculpido para reconstruir a peza según as fotografías antiguas cando se podía ver. E aquí temos o mismo problema que no dosel de esquina anterior. Facemos un mirror para reconstruir o dosel da figura híbrida, pero hai que eliminar o cantor e poñer unha torre. E cal é o resultado final? Pois este. Espero que non lle volva a... Aquí volva a pasar aí o asunto eso ca diapositiva. E aquí ven como está inserto, porque efectivamente, nas medidas reales do coro que vimos, o dosel que encaixa sobre este dosel de esquina non estaría cubrindo, insertándose en media escultura, senón que estaría perfectamente integrado. Entonces, este é o traballo que hai detrás, solo unha pincelada, o traballo inxente de horas de dedicación á investigación e de traballo, sobre todo, do equipo técnico. Entonces, agora voulles enseñar un vídeo para que vexan unha idea de como era o interior do coro con todos estes doseis. Aquí. Non o teño. Vale. Eu estaba vendo xa todo emocionado, pero non.
Entonces, eu teño que volver ao PowerPoint por 5 minutos. Entonces, esta é a parte interior. Dentro de uns meses vamos a presentar todo o coro reconstruído, que a parte exterior é increíble. A fachada é moi diferente ao que vimos. Cada parte dai, cada lámpara, cada textil, ten un proceso de investigación detrás moi importante. Xa está. Vou simplemente mencionar os que teñen que ver con códices. Moi rápido, porque isto, aparte que xa poden acceder a outras conferencias que temos en YouTube. Como saben, parte deste proxecto veu polas novas pezas que se descubriron da matanza dos inocentes no 2021, que dateinas ao momento no taller do mestre Mateo e relacioneinas ca gran investigación que fixo Rocío Sánchez, porque estes cabalos da fachada do coro asociábanse á Epifanía, pero gracias ás investigacións do Rocío Sánchez sabemos que pertenecían a un soño dos Reis Magos, o que indica que a fachada do coro mateano estaba decorada con un ciclo da infancia de Cristo, parecido ao que posteriormente aparece en Chartres. A matanza dos inocentes é a continuación dese episodio, exactamente, e non hai volta sobre a súa cronoloxía, porque agora está aceptada por todos a cronoloxía que propuxen eu, e que, por certo, foi a mesma que propuxeron os equipos arqueolóxicos que rescataron as pezas, porque é que ten a mesma medida o relieve que os cabalos. O sea, pertenecían ao mismo friso. Entonces, a partir de aí, púdese reconstruir como a fachada servía de telón de fondo para representacións dramáticas do ciclo de Nadal, como era Ordo profetaron no pórtico, pero aquí o interfectio por oron, a matanza dos inocentes, o sea, o entorno do coro como gran telón de fondo para dramas litúrxicos. E iso axuda a interpretar outras figuras do coro con unhas características de vestimenta moi particulares, como estos cantores, nenos de coro, que están espidos, vestidos simplemente con túnicas. É exactamente como en dramas contemporáneos como este de Fleury se indica que teñen que vestirse os nenos de coro que están representando aos inocentes cantando, e cando os matan tíranse ao chan e despois levántanse cantando a antífona da resurrección dos inocentes de visión escatolóxica ao final dos tempos, e deben de levar túnicas blancas. O sea que tamén estos nenos do coro en diferentes elementos performativos estaban no coro mateano. É o gran descubrimento que ten abraiado ao mundo da musicoloxía foi a que en Santiago atópase a representación monumental máis increíble e máis temprana dunha técnica para aprender solfeo, mnemotécnica medieval que se chama manguidoniana, que é, como non vou incidir en ela porque falará Isaac, asociar a partes da man notas do hexacordo de forma que se pode aprender e ler música coas mans. Isto aparece en moitos manuscritos medievais e monumentalmente non aparece realmente hasta o Renacemento. En Benozzo Gozzoli, en algunhas representacións de coros anxélicos que copian as técnicas que usaban os coros de nenos das catedrais, aí se representa, pero non se coñecía algo tan elaborado como este. A man guidoniana, que non só temos os cantores, pero aquí ven Benozzo Gozzoli na famosa capela dos Reis Magos, vemos que no coro temos o rei David, que actúa como chantre ensinando os demais cantores, o autor dos salmos, que era o que se cantaba no coro, a ler música coa man guidoniana, que aparte de que é inconfundible pola complexa coreografía de dedos que ten cada unha figura, a man guidoniana é sempre a man esquerda,
Por eso son tan extrañas estas figuras. Todas levantan a man esquerda, incluído David Chantre, non? Entonces, claro, no Pórtico da Gloria tiñamos unha dimensión musical increíble. O que non nos esperábamos é que esa dimensión musical tamén estaba na outra obra, Escenario de Música, do Mestre Mateo. Un representa un concerto instrumental, o outro un concerto vocal, non? Entonces, aí vemos como si analizamos a escenografía maravillosa do coro na que os cantores que cantan co seu corpo, transformando o seu corpo nun órgano de salvación que canta esta polifonía maravillosa, están flanqueando arquitecturas da Xerusalén celeste que están aprisionando a seres híbridos, sereas, dragós, que representan o ruído do mundo. Entonces é unha forma de decir que o ruído do mundo está contido, a cacofonía do mundo, o pecado está contido, o desorden está contido e dominado non só pola arquitectura maravillosa de Xerusalén celeste, pero por os cantos armónicos dos cantores do coro. E isto ten moito que ver tamén, en certa medida, o coro compostelano reivindicaba, estaba non só traducindo técnicas que se cree que son fundamentales para o desenvolvemento da polifonía como a manguidoniana, porque axudaba a que puidesen cantar os cantores sin perderse a complexa arquitectura da polifonía. Entonces, por exemplo, se un cantor estaba no coro, o chantre podía marcarlle a nota se se perdía, non? E tamén servía para improvisación, non? Que era fundamental na polifonía da época. Pero xa en París, cando no 1140-1150 a escuela de Notre Dame, Leonino Perotino, empezan a facer estas voces maravillosas, estos cantos, hai moitos dos máis conservadores da Iglesia que os atacan, dicindo que, como di aquí Juan de Salisbury neste maravilloso texto do Policraticus, que moitos musicólogos creen que efectivamente ele o escribiu chegando a París e por primeira vez entrou en Notre Dame, escoitou esta polifonía embriagadora. Isto é o que di Juan de Salisbury. O mal gusto degradou mesmo o culto relixioso, introducindo na presencia de Deus nos recunchos do santuario un tipo de canto luxurioso e lascivo, cheo de ostentación, que con modulación feminina sorprende a frouxas almas dos ointes. Cando escoitas as suaves armonías dos diferentes cantores, uns tomando as partes agudas e outros as graves, uns adiantándose, outros seguindos atrás, outros facendo pausas e interludios, pensarías que estás a escoitar un concerto de sereas, máis que de homes, e sorprenderíaste ao poder das súas voces. Ningún ave podería igualalo. Aquí no coro mateano, esta confrontación parece que é incluso de donde o deseñador propoñente da polifonía, posiblemente que viña de París, está contestando a estos ataques. Entonces, non son sereas os cantos dos cantores de polifonía, senón que son cantos que elevan a alma. E aí tamén hai unha dimensión pedagóxica na que vemos que se reflexan nestas figuras o que se chama a visións morales do que é educar o corpo e a voz para cantar os salmos. E iso é o que William e Saint-Terry e outra xente decían que era convertir o teu corpo en instrumento de salvación, un corpus organicum. Para cantar ben os salmos tiñas que modular o corpo como un instrumento. É curioso porque en textos increíbles como estes de William de Saint-Terry di que o corpo é o instrumento, e a alma é o seu intérprete. Entonces, esa é parte do que representan estas figuras. É como adecuar o teu corpo a acercarse ao son dos anxos, non? E convertilo en un perfecto elemento de salvación, non? E vemos que isto funcionaba na escenografía. Aquí están colocados moi extrañamente, que parece unha película de Kubrick, os nenos detrás da tribuna. Non se colocarían así, pero queríamos mostralos porque un pensa, como se lle ocurriu ao mestre Mateo colocar cantores flanqueando doseles? Pois porque os cantores, os nenos actuales, en diversas liturxias, colocábanse xusto detrás, porque estes doseles servían de balaustrada á tribuna. Entonces son versións petrificadas de eles.
Entonces, cando os cantores cantaban, o que ti vías, os coengos, que vías desde debaixo das cadeiras, son as os referentes petrificados, que automáticamente emitían a voz. Entonces funcionaba como un escenario interactivo moi dinámico. Isto non irei, pero bueno, as notas están clarísimas. Pero vexamos outra cousa increíble dun proceso de restitución gracias á técnica. Desta figura só se conserva isto. Temos sorte de que xusto se conserva a man esquerda con unha nota que se sabe perfectamente que é a forma de marcar ut. Isto está collido dun YouTube de tutorial de man guidoniana. Non é a miña man facendo o que fai a escultura. Pero como chegamos dese fragmento que temos ao lado? Pois isto é como está o fragmento na reconstrucción do ano 2000, de 1999. Encastraron un fragmento en dúas prótesis graníticas. Non? Entonces, nós, gracias ás fotografías anteriores, podemos reconstruir. Entonces, que podemos sacar? Porque as prótesis graníticas desvirtúan totalmente a figura en todos os sentidos. Entonces, extraemos as prótesis graníticas e facemos unha anastilose mateana. Collemos a cabeza de outro cantor que ten a mesma disposición corporal e insertamos ya o cantor de ut. O sea, este cantor de aquí, a cabeza pasamos ao cantor de ut. Que se consigue con eso? Unha anastilose mateana. É como se tuveras un artista do mestre Mateo e dislle, rompeume esta cabeza, faime outra. Entonces, pode ver a beleza da escultura. Esta anastilose sí que realza o que é a escultura. É simplemente outro caso milagroso. Este fragmento perdéronse todos os dedos menos un. E solo con ese dedo sabemos que nota estaba marcando. Solo con este dedo que se conserva. Veno aquí, pero miren outra vez o que hai que facer. Esta é a fotogrametría de como está este fragmento encaixado na reconstrucción dos 90. Este é o fragmento orixinal e todo isto son prótesis graníticas modernas. Nós eliminamos as prótesis graníticas modernas e pegámoslle esta cabeza, esta parte de abaixo, de outro cantor que é xemelgo, pero que tiña outro modelo de dedos. E reconstruímos os dedos da parte superior. E aquí teñen a figura restaurada na súa plenitude. E outros casos onde a policromía xa non só é que axude a visualizar a escultura, pero que a policromía axuda a ver o increíbles que son as vestimentas, o sofisticadas que son o movimiento das figuras. Esta é a figura orixinal, esta é a fotogrametría en 3D repolicromada. E vexen que maravilla de figura que está bailando, retorcéndose, marcando a nota e cantando coa boca aberta. Non? E aquí tamén nos demos conta de que son figuras para que o sonido e o aire circule por elas, non só porque abren a boca e cantan, sino porque escoitan, están horadados os oídos. E, bueno, despois hai toda esta cuestión increíble da vexetación petrificada do coro, que é como un bosque encantado, no que un entra, hai unha mobilidade, o cromatismo ten un carácter sinestético, é un auténtico campo de resonancia, un dos escenarios, eu diría, máis sofisticados que se crearon na cultura occidental. E non vou entrar aquí en todos os análisis de como funciona a sinestesia, a percepción de todos estes elementos. Miren solo a maravilla que é todos os doseles. Os doseles non hai un solo dosel igual. É como a vexetación dun planeta alternativo, pero que funciona, que iso é increíble dos doseles. Cando facemos o policromado e o estudo desto, que é complexísimo, dámonos conta de que non son vexetais que pertenezan a este mundo, pero que teñen unha integridade orgánica, non están tallados en abstracto. É como se estuveran vivos, pero perteneceran a outro planeta. E o único que podemos comparar algúns é con nenúfares. Efectivamente, están como flotando na auga e había todas esas alegorías da auga, o ceo, que aquí funcionaban perfectamente, non?
en ese sentido. E ven a beleza de todas estas obras. E vou a falar en que nos basamos para reconstruir as partes que non existen. Pois en un estudio profundo de obras contemporáneas. E aquí hai moito manuscrito. De onde ven a cortina do muro que cerra os baldaquinos? Pois sabíamos que aí tiña que haber unha cortina por miles de cousas, porque eran baldaquinos abertos, porque funcionaban con esta peza que nos colocámola aí por primeira vez onde ten que estar quería cega, que o que intenta facer é o que fai o mestre Mateo sempre, espazos abertos, expansivos, interconectados, teatrales. Entonces, en vez de ser un muro cerrado, o coro era un espacio permeable donde os coengos sentábanse nunha lolla aberta. Entonces, seguramente, como pasan en todos os ábsides románicos, aí había unha cortina ficticia. Que cortina escollemos? Pois a cortina máis famosa de Santiago, a do Liber diurnos de Fernando I e Sancha. E esa é a cortina que puxemos aí. Despois, no chan había seguramente alfombras de todo tipo que se cambiarían durante o ano. Que alfombra lle poñemos ao pasillo que une o coro alto co coro baixo? Pois a mesma alfombra que ten Alfonso VII, creo que é este, non? Alfonso VII no Tumboa. Porque sabemos además que pintores do Tumboa participaron no pórtico, estaban interconectados. Tampouco se conservan os fustes columnarios. De que color poñemos as columnas dos fustes adosados? Pois da miniatura de Alfonso VIII de Galicia, noveno, que é aquí. Despois, de que posiblemente había tapicerías, máis importadas para marcar os sitiais principais. Bernardo II, que está enterrado, o que Adán deixa os seus libros, que está enterrado en Sar, foi o único arzobispo compostelano do que se conserva a tumba e de onde se sacaron textiles que están perdidos. Este textil con uns leóns rampantes, signo do reino, encontrou no Villamil, era del e non se sabe onde está ahora mismo. E nós simplemente puxemos aquí porque este textil claramente está emulando en unha produción local os grandes textiles de orixen bizantino, non como este que se conservan outros relicarios, e nós escollemos isto. O tumbo, por que poñemos de azul o fondo? Pois poñemos de azul o fondo porque é unha lolla aberta, pero porque polo tumbo, o tumbo de Toxo Soutos. O tumbo de Toxo Soutos, curiosamente, posiblemente se iluminou en Santiago ou se non en Toxo Soutos, ademais o patrón era coengo da Catedral de Santiago, e despois de que reconstruímos o noso sitial démonos conta de que coincidían moitas cousas co que se representa, con esta lolla que se representa de cadeiras en Toxo Soutos, incluso esta parte do zócalo feito por arquerías cegas. E claro, o tumbo de Toxo Soutos, os iluminadores conocían o coro mateano. O sea, que é como nós chegamos a ver isto unha vez que nós tiñamos reconstruído a nosa versión coas nosas pezas. E xa acabo. E despois outras cousas. Por exemplo, outros textiles, pois outro textil que se encontrou na tumba, reproducímolo desta forma. Aquí ven estos, e a iluminación, isto é outra cousa increíble da investigación do coro, pero na nosa reconstrucción cambia todo, prácticamente da reconstrucción dos anos 90, pero unha é a vía sacra. E na vía sacra estamos prácticamente seguros que tiña que haber unha lámpara colgante de aceite, como pasa aquí no leccionario de Silos, que curiosamente representa un drama litúrxico, a Visitatio Sepulcri, e parece que están reproducindo incluso unha especie de escenografía como a que se usaría en as catedrales para representar este drama, donde unhos nenos estarían vestidos de ánxeles, falándolle a María de abaixo, e seguramente a tribuna do coro tería algo así. E despois as lámparas de aceite penduradas, que están absolutamente por todas partes. E era o que máis usaba, que son as que colocamos nós no coro. E acabo... Aquí, para que vexan isto poden ver en outros lados que toda a nosa como reconstruímos. E despois, na fachada exterior, hai tamén moitísimas novedades que verán dentro de pouco, que son que
rebaixase a altura dos apóstoles, entonces as esculturas dos apóstoles, por que están sentados aí dos apóstoles, profetas e ancestros de Cristo? Porque son os referentes pétreos os coengos sentados dentro. Entonces, ti se circulabas pola catedral, estabas escoitando os coengos dentro do coro, os teus referentes visuales viñan en corpos de apóstol e de profetas e de ancestros de Cristo. O sea, era un escenario complexísimo a niveles realmente que non encontramos en outros lados. E despois a policromía das figuras que non se conserva nada, consideramos que é moito máis anacrónico telas sin policromía, sobre todo porque non se lee a beleza da complexidade da vestimenta. Cando non hai policromía, que facemos? Pois moi fácil. Temos un maravilloso estudio da primeira policromía do Pórtico da Gloria. Motivos decorativos, pigmentos, sabemos por algúns análisis que fixeron que hai que facer máis sobre a policromía das pezas do coro que estaban policromados polos mesmos artistas, con lapislázuli, ouro. Entonces, a figura principal de o rei David Chantre policromámolo completo de primeira policromía do Pórtico da Gloria. E aquí poden ver unha visualización do que é a primeira policromía do pórtico que aparece en un anxo que se conserva no tímpano. E despois como efectivamente a policromía transforma completamente as esculturas. O sea, estas esculturas están platerías, un non se dá conta, ten unha cara moi rara. Esta escultura é espectacular porque está cantando, abrindo a boca e marcando, outra cosa que non dixen, marcando o corazón, porque decíaselle continuamente aos cantores que tiñan que cantar non só coa voz, sino desde o corazón, incorde. Entonces están cantando os cantores. E finalmente, solo decir, miren, esta escultura son estes dous trozos. Unidos, restaurados, bueno, anastilosis, as figuras da Porta Santa están destrozadas. O sea, parece que están ben, pero faltalle partes de todo. E a parte das que todos conocemos que lle puxeron estes pedrolos en diferentes formas. E aquí restituímolo igual con unha cabeza mateana. E o mismo por outras figuras. E finalmente, simplemente decir a teoría que expandina xa en varias partes que esta investigación explica o inexplicable. Quen é o mestre Mateo? De onde saliu este señor? E hai moitos elementos do mestre Mateo que nos indican algo. Tuvo que ser neno de coro en Santiago e posiblemente os seus pais o seu pai fora un escultor ou un artesano que participou na primeira fase da catedral, porque el adora esa fase, faise ecos dela, e sabemos por estudios sociolóxicos de Notre Dame, de feito, da mesma época, que os artesanos que traballaban na catedral, a donde levaban os seus fillos a estudiar? O coro catedralicio. E iso explica todo o mestre Mateo, alguén que, non sendo eclesiástico, está familiarmente vinculado ao máis sagrado da catedral, o cabildo. Por iso se lle permite poñer o seu nome na gran fachada. A ningún artista, artesano, mestre de obras se lle permitiría eso. Entonces, sin alengarme moito, isto explica tamén moito de quen é o mestre Mateo. Moitas gracias.